A enerxía máis barata é a que non se consome. Esa é a filosofía pola que apostan cada vez máis empresas galegas que ven na eficiencia enerxética a forma de mellorar notablemente os seus números. Nesta canteira de Salceda de Caselas apostaron pola eficiencia enerxética despois da pandemia e son un exemplo de como aforrar custos nos procesos produtivos. Para iso puxeron en marcha 7 proxectos grazas á liña de axudas do Instituto Enerxético de Galicia. Comezamos coa instalación dunha planta fotovoltaica no centro de traballo que máis consumo tiña e adquirimos varios equipos máis eficientes cos convencionais, alcanzando un nivel de aforro enerxético de en torno ao 30%. Unha mala xestión da enerxía xera fallos operativos, sobrecustos e un maior impacto ambiental. Dende as institucións hai anos que apostan e axudan as empresas. Como sempre dicimos, o kilovatio hora máis barato é aquel precisamente que non se consume e por iso, aínda que dende logo os investimentos en enerxías renovables, en autoconsumo, son unha parte moi importante, tamén non se pode descuidar a parte da eficiencia enerxética. Moitas empresas galegas hai tempo que apostan por solucións baseadas na intelixencia artificial e a tecnoloxía de optimización enerxética. Así evitan fallos que supoñen interrupcións separadas de produción, danos nos equipos ou gastos de mantemento inesperados. Soluciones tecnológicas específicas que resuelven los problemas de calidad que tiene en su red eléctrica, tanto externa como interna, para que no le afecten a su línea de producción. As empresas galegas están cada vez máis concienciadas e saben que reducir o consumo enerxético é bo para as súas contas e tamén para o planeta.